Pois con moita ilusión, con moitas gañas de agradar a afección no primeiro partido na casa, despois de moitos anos de empezar sempre fora, pois é o que temos ahora mismo, non? Moita ilusión, moitas gañas e a ver o que nos depara este primeiro partido. O Santiago Futsal comeza o domingo en Santa Isabel unha nova andaina na súa traxectoria, esta vez nunha nova categoría, a segunda división. Coa ilusión intacta chega o momento que máis motiva aos xogadores, a competición oficial, e motivación quere tamén o técnico Santi Valladares xerar entre os afeccionados. A competición sempre motiva un poquinho máis, non? Que os partidos de pretemporada, pero en ese aspecto eu creo que bueno, eu sempre digo que unha semanilla máis nos vendría ben, pero creo que a propia competición tamén nos vai a dar digamos, ese tempo que necesitaríamos para mellorar un poquinho máis. Ese sexto xogador que sempre se fala del, pois que aquí en Santa Isabel pois se faga notar moito máis que se facía notar no multiuso de Sar. Espero pois que os de sempre estén aquí, e despois para esos que non lle chamamos de sempre, pero que se animen a ver un Santiago Futsal cheo de xuventude, cheo de ganas, cheo de ilusión, pois que xa cheguen hasta aquí para que vexan polo menos na casa o que hai no primeiro partido, despois si lles motiva, pois que se fagan socios e que nos apoyen durante toda a tempada. É unha categoría descoñecida e un equipo con pouca experiencia, e hai que adaptarse. A adaptación, vamos a ver como vai sendo, porque non por a categoría, sino por o grado de xuventude do equipo, non? Moita xente nova, moita xente que descoñece o que é a categoría, nós mesmos tamén, e bueno, pois intentaremos traballar mellor para poder adaptarnos canto antes, pero bueno, si é certo que un grado de descoñecemento sí que hai, non? Hai moito que mellorar, sí que o grado de compromiso é absoluto, o grado de traballo e de esforzo é máximo, en eso sí que non vai haber ningún tipo de reparo, pero si é certo que despois en outros aspectos do xogo pois sí que temos que ir mellorando e vamos a facelo, pero eso a propia competición non lo irá dando. Unha cousa está clara neste inicio, está prohibido pensar en ascenso. Sería utópico, é unha utopía pensar ahora mesmo no ascenso, tal e como se puxo a categoría e como a plantilla que temos nós. Eso ahora mesmo non hai que pensar ni moitísimo menos, hai que pensar en mellorar, hai que pensar en que cada partido na casa ten que ser unha final, e a partir de aí, pois, todo o que sumemos fora ben, a competición xa nos irá poñendo onde merezcamos. Polo que parece, ao escoitar algunhas das novas incorporacións, actitude e traballo non van faltar. La verdad es que ahora mismo me estoy encontrando con un equipo muy luchador, el Santi trabaja muy bien, me han hablado muy bien de él y yo creo que vamos a trabajar bien este año con él. Hemos venido a trabajar, a aprender e intentar dar lo máximo que podamos. Todos los niños de pequeños sueñan tener una oportunidad como esta. Los que les gusta el fútbol siempre sueñan ser profesional, tener un entrenador bueno, crecer como futbolista. Y esto son experiencias de vida que te ayudan a crecer como persona también. Jugar en segunda. Allí en mi pueblo soy casi el más famoso. Somos gente muy joven, con una perspectiva que nosotros mismos nos ponemos, una mira que nos ponemos para llegar lejos, porque cuando alguien quiere... Esto es un sueño, esto por lo menos para mí es un sueño y venir a este club con la historia que tiene es un sueño y claro, al ser tan joven, falta de experiencia, pero falta de ganas nunca. A cita é o domingo ás 12:30 da mañá no pabillón de Santa Isabel. Os de Santi Valladares reciben o Bisontes Castellón.